Hai unhas semanas finalizaba en Muros un curso de linguaxe de signos no nivel B1, co obxectivo de que os 12 alumnos participantes poidan perfeccionar a súa formación e rematar o ciclo. O Concello ofertará novas prazas para o nivel B2. Paralelamente, aqueles que queiran iniciarse na materia poderán inscribirse no curso de iniciación. Acabamos de clausurar un curso do nivel B1 de lengua de signos e vamos a ofertar, estamos traballando xa na oferta de 2 novos cursos. O nivel B2, que sería para rematar todos os niveles, as persoas que estas 12 persoas que acaban de rematar o B1 terán a opción de terminar o ciclo con este novo nivel B2 e se hai algunha máis por aí que teña o B1 que se poida apuntar no B2, pois tamén igual. E ao mesmo tempo vamos a ofertar tamén o nivel A1, que é o primeiro de lengua de signos, para aquelas persoas que non saben nada ou non sabemos nada de lengua de signos e que se queiran apuntar. Ademais de favorecer as posibilidades de comunicación das persoas con dificultades auditivas, estas actividades formativas pretenden ampliar as posibilidades de acceder a un posto de traballo dos alumnos. Nos parece importante para as persoas sordas que haxa persoas formadas en lengua de signos que lles axuden a poder comunicarse, pero tamén nos parece importante para as propias persoas que se van a formar nesta lengua de signos que, aparte da satisfacción persoal de poder comunicarse con persoas sordas, tamén melloran o seu currículum e, por lo tanto, melloran as posibilidades de acceso a un posto de traballo e iso tamén sempre moi importante neste tempo no que estamos, co cal son 2 colectivos beneficiados con estes cursos e nos parece importante e apostamos pola mellora e eliminación de barreiras e de accesibilidade. Os interesados en participar poden dirixirse ao Servizo de Normalización Lingüística da Casa da Cultura. En función dos inscritos e das preferencias horarias, se establecerán os grupos e os horarios.